Sábese da existencia de panxoliñas desde o século XV, mas non nos chegou ningún documento que explique as súas características, só referencias a como se organizaban os veciños para irlle cantar ao neno Xesús no portal de Belén. Para queda, os nenos de nenas de terceiro curso que van cantar unha tradicional panxoliña galega